Esta vida non me vai chegar a netos. Eu sempre levando xente. E a min nade me leva. Se eu perdes quen ven hoxe. Ai. Vou buscar o seu posto de traballo. A muller, os pés á cabeza. Traballadora, emprendedora. A ver se me abre aí fulano. Gracias, compi. Vamos a ver. Estamos chegando. Mira, eu estou facendo este paripé sempre para que se monte, crear ben, e márchanme, sempre me cambian o sitio, isto é increíble, macho. Aí estamos, vamos a ver que é, es flipar, eu estou flipando eu tamén, oye. Hola, que tal? Podes entrar, non? Podei entrar dentro. Que tal? Pero, e ti que me sento? Quen vou sendo? Pois Sí. son Marta Novo, e ti? Marta, non? Pero... Mira, dixeronme que salías hora de traballar. Sí, fai uns anos que saín de traballar daqui. Fai uns anos, o sea, chego tarde. Sí, chegas tarde. Levas anos esperando por min aquí. Anos esperando aquí. Oh, Uns cuantos anos. son impuntual, pero tanto non, Bueno, que tal? Moi ben. Ben, que tal estás? Pois moi ben. Xa me pregunto, que tal estás? Porque nadie pregunta, que tal estás? Ben. Siénteste ben? Síntome ben con este Sí, tempo tan bo, pois... sí, nada. hai que aproveitar o tempo, aproveitar. porque xa sabemos que en Galicia Sí. ahora é verano, e mañán, quen sabe, igual é inverno. É inverno, dende logo. Así que, alcaldesa, non? Alcaldesa, sí. Que te levou pasado desa nave industrial a alcaldesa? Pois a verdade é que... Vaya plot twist aí, aquí sí. Vaya giro Cambio argumental, grande, sí, no, a miña profesión está aquí nesta empresa que temos no Concello de Santiago das Viñas, en Ourense, adicada ao sector aeronáutico, e estaba traballando aí como enseñeira, pero sempre tuve unha paixón que foi pois axudar os veciños, facer cousas polo meu concello, polo crecemento do concello, entón, pois bueno, sempre me gustou a política, como unha afición total. Un hobby que se pasou en traballo. Sí, empecé pois de concelleira no ano 2011, compatibilizando o traballo na empresa privada co ser teniente alcalde no concello, pero chegou un momento que se abriu unha porta de dedicarse de forma continua á política e tiven que pedir unha excedencia na empresa e bueno, pois, adicarme á política de cheo. Como levas eso de ser política? Porque os políticos caen por todos os lados, sabemos, non? Porque a nós dimos, vos tes haters, pero os políticos sí. Haters que nin dios. Temos. A nivel emocional, como levas eso? Bueno, ben, a verdade é que, non sei, bueno, hai que, como na vida, en todo, pois podes ter críticas, non? Pero tamén, sobre todo a política local, non é que a que teño, a que estou dedicado ahora mismo, pois ten esa... Bueno, pois a veces levaste problemas e son problemas cercanos e problemas dos teus veciños, entón lévalos a casa e non é difícil, bueno, pois desconectar porque son uns problemas cercanos, pero logo tamén ten moitísima satisfacción por poder solucionalos e ao final pois darlle solución ás cousas problemas máis cercanos, non? Entón, bueno, pois sí que sempre hai quen criticará, pero a verdade é que eu estou moi contenta co apoio dos meus veciños. A verdade é que vanse cumplir ahora 2 anos dende que son alcaldesa, desde que era concelleira levo xa uns cuantos anos, desde o 2011, pero ahora en breve vanse a cumplir 2 anos das eleccións municipais e a verdade é que non podo máis que estar agradecida ao trato que teño cos veciños e o que me dan e bueno, eu só lles podo responder con traballo e con esa implicación que, bueno, que eu creo que cando te comprometes, cando xuras o cargo, pois sabes que pois como un matrimonio cando di xuro por... Pois o mismo, isto é un compromiso constante, diario, e é unha política bonita. A política local é a política máis cercana e unha política bonita. Porque, é que ti nunca te imaginarías estar aí. No. Estás, quer decir, o sea, se só tomaches como un hobby, tomaches tal, e ti aí traballando de enxeñería industrial, facendo pezas de avións,
Sí, sabes, a alcaldesa, dos avións, a alcaldesa, sabes, é como, e sí. ora, aí. E claro, é como un cambio, o sea, son líneas super opostas, non? Sí, bueno, non creas, ao final é desenvolver proxectos, ou que un pouco a definición de un enxeñeiro darlle solucións a problemas. Eu creo que a enxeñería che axuda a poder ser capaz de darlle solucións aos problemas, a intentar facer proxectos para mellorar pois o que sexa, os procesos de produción do que sexa. Neste caso dedicábame pois a facer proxectos para fabricar pezas de avións, pero ao final pois a política é facer proxectos para os veciños, para mellorar a calidade de vida dos veciños, tanto dende o punto de vista pois de obras como tamén pois para mellorar, bueno, pois todos os temas de servicios sociais, para dar bueno, pois solucións aos pais que traballan. Bueno, ou é que eu lle busco ese lado, porque como me gustan eses dous Gustas ámbitos, feedback, sí, sabes, de diste, buah, solucionei isto. sí, é moi satisfactorio. Sí, é que, sí, eu de axudar a Sí. xente, todo eso, buah. Eu creo que é do que máis, a veces son axudas pequenas porque, bueno, pois algunhas veces fas un proxectos grandes, pero outras cousas son pequenas, pero é satisfactorio. Tampouco nunca chove a justo. No, bueno, Sabes, siempre vai a haber eso- alguén, eso como en todo, na vida en Todo, xeral. todo, home, No, todo. pois tú, Pero eso, sabes. para min son, xa vai nos gustos de personas, tío. Non todo o mundo lle gusta o chocolate, porque No. non parece mentira. Sabes? A min gusta moito o chocolate. Pero, sabes, haberá xente que digo, no, tío, non Sí. como eso, sabes? Sí. Isto é como todo, tío. Haberá que se poñe esa pedra aí, oh, que guai, puxeche esa pedra aí. Haberá alguén que diga, no, esa pedra tiene que estar máis á dereita. Sí, eso en este ámbito da Total, política local totalmente. pasa moito. Pero bueno, eu creo que falando coa xente, eu creo que os políticos hoxe temos a principal característica que temos que ter é acercarnos á xente e escoitalos, porque moitas veces a xente único que pide é que os escoites e, bueno, unhas veces vas a poder darlle solución ao que che están pedindo, outras veces non, pero polo menos se os escoitas, pois sabes o que necesitan, non? Eso é, creo que é a clave. Falábamos antes, ti como ves, esta cercanía que acabas de falar ti, as redes axudaron moito a eso, Sí, sabes? A acercarvos ás pantallas do seu móvil particular. Ti crees que iso foi positivo cara a política? sí, eu creo que sí, eu creo que é unha forma distinta de comunicación e moi importante, porque permitiu eso, achegar a chegarte a xente que non hoxe en día non é tan fácil, non? Bueno, porque todos levamos unha vida pois máis individualista que antes, non? Porque, bueno, pois meteste na casa cando chegas de traballar, porque todos traballamos moitas horas para poder sacar adiante as nosas familias e Totalmente. máis. Entón, bueno, pois as redes sociais o que fan é que teñas en distintos momentos esa posibilidade de ver o que está pasando no mundo, non? En xeral. E entón que vexas que sesas capaz de chegar a moito máis amplitude de xente e de cousas do que antes podíamos. Polo tanto, eu creo que son super positivas. A comunicación como estaba antes, pois periódicos, escrito, demais, ou a televisión, bueno, pois sigue estando aí, pero eu creo que as redes sociais Ahora mesmo están no seu... están no seu mellor momento e eu creo que é bo que ao final pois todos utilicemos todos os medios de comunicación. Na tua carreira había unha persona, non, que se chama Cid Cateador. Ah, sí, sí. Sí, sí. Que facía ese? Bueno, ese era un que suspendía a física a todos. É que o Cid Cateador Sí, sí, sí. por probar, era imposible. Era imposible, sí, era difícil. Sí, eu aprobei a física con ele, pero era moi complicado. E que eran os criterios de abolición dese, Bueno, ese home. suspender a todo o mundo, esos eran os criterios. Pero bueno, despois, claro, como tiñan tanta xente suspensa, pois tiñan que ir baixando un pouco o nivel, que era altísimo. Claro. Eu, cando cheguei, xa dixen, teñome que apuntar a unha academia, non era... Increíble, Na vida nunca había Increíble. estado nunha academia para poder estudiar física ou matemáticas e tive no que facer. Bueno, as enxeñerías teñen esa dificultade, pero bueno, nada que non se pode... Eso é algo que, pois, por exemplo, pois che dá pois fortaleza, non, para enfrentarte aos problemas Os da vida. problemas da vida. É un rompeegos, Sí. Sí, a verdade é que Moito- chegas ali e moito- suspende acabouchese o decir, non, eu era boa estudiante, non, Sí. non, pero que agora suspendo. Este é un Entón, mundo real. bueno, é un mundo real, a vida é así. Pero é como o mundo, sí, o que acabas de decir, ti, a vida é así, é que cando te enfrentas despois ao mundo laboral, dis, Sí, ui, sí. que ha pasado? Sí, sí, sí. É Sí. claro,
Si veñen, sobre todo, eu creo que agora tamén vexo un grandísimo problema, sabes, nese aspecto. O sea, cando a hora de enfrontar os problemas da vida, non sei, eu que fui criado nos 90. Bueno, entón interés. Pero, como que hai unha generación agora, non? Que Sí. como que afronta peor os problemas. Sí, Non sei, sí. Bueno, o que quere darlles a veces... a xestión emocional é diferente. Sí. Eu estou intentando analizar por que pasa eso. E claro, non sei se é por tema rede, estamos nun momento de constante consumo e que non a atención tamén está out de todo. E antes éramos tamén o doble de creativos, creo eu, Sí. O sea, incluso para facer mal. Sí. Entonces, ahora como que hai tanto estímulo que... Sí. Bueno, eu creo que a inmediatez, o que decías antes de por que axudan as redes, non? Nun clic, nun botón, tes todo. Entón a xente nova hoxe, os rapaces, as rapazas, queren ter as solucións aos problemas nun momento e a veces eso créache pois unha tensión e unha frustración, porque hai problemas ou situacións na vida que non se solucionan con un clic, que teñen que levar o seu tempo, que teñen que pasar o seu proceso, e entón eu creo que hoxe é un dos problemas que ten a nosa sociedade e a nosa xente nova, que non asimilan que o tempo ten que ir pasando e ten que ir superándose etapas e que hai que, en cada etapa, afrontalas. Entón, bueno, eu creo que pois é froito dos tempos que vivimos, de toda a información que tamén temos. Eu creo que eso, bueno, que como creo que hai que empezar dende abaixo cos nenos e cas nenas bueno, pues a tamén que vivan como vivíamos antes, tamén que eles sepan non só pois o que temos agora, pero hai que seguir estudando as matemáticas cas tablas de multiplicar e facendo as a man. Hai que estimular eso, non podemos, non, hombre, que aquí agora mismo con cualquier aplicación e con ChatGPT ahora. Claro, che fai todo, non? Madre mía. Che fai un plan urbanístico para un concello. Sí. Chegaremos a eso, con ChatGPT. Totalmente. Chegaremos a eso, entón. E a min chegou un dato cando me dixeron sobre ti, para loitar e para afrontar a vida, eu quedei flipando. Tu hecho un accidente. Sí. Hecho goma, non? Como é iso? Pois a verdade é que foi con 16 anos, sí, eu tuve unha vida xa... Pois sí, tuvemos un accidente, o meu marido, naquel momento o meu noivo, Ainda estaba Ainda estábamos saindo, sí, el tiña 16 anos, eu 16, el 18, ademais, é curioso, porque o accidente foi o día do seu cumpleanos. Joder, pues vai general. O día que cumpría 18 anos, entón, bueno, pois foi unha época señalada e, bueno, pois un fatídico domingo que subíamos na moto de Ourense, non? Para San Cibrao, e se nos cruzou un coche que deu a volta en línea continua e non nos vimos. E non nos vimos. Entón, bueno, pois sí, foi un momento que nos uniu, eu creo. Oh, sí? Eu creo que sí, porque... Xa, bueno, a ver, se o levache de xunto, sí, sí, el tamén, el estuvo menos grave. Foi un apoio emocional aí, nese momento. Sí, bueno, eu despois foi todo ben, e tiven sorte, a verdade é que, bueno, eu puiden comprobar dende moi pequena a calidade da nosa sanidade, que é espectacular, como fixeron todo posible porque eu, bueno, pois tiña marcas na cara, obviamente, grandes, e porque quedase o mellor posible, e nun momento con 16 anos, imagínate que estás estudando segundo de BUP. Daquela, ou seja, imagínate o que... Cuarto de eso. E, bueno, que te interrumpen no mes de xaneiro, pois todos os teus exámenes, que eu, bueno, cando despertei, pois estaba en plena semana. Estiven 3 días grave e despois sedada uns días máis pero bueno, estuve 15 días, sí, no, ingresada, logo deronme alta e fome para casa, bueno, estuve, claro, obviamente, unha temporadiña así na casa, pero bueno, era moito marca na cara, sobre todo, porque eu levaba o casco posto, pero o chocar contra o suelo non o levaba brochado, deslizouseme, entón, rasqueime contra a estrada e foi o problema máis grave foi na cara, non? Entón, bueno, pero foi unha proba máis desas de superación. É que eso son as... Porque nadie te prepara para isso. No, sobre todo non prepara os pais, que creo... Totalmente. Que eu creo, moitas veces o penso, ahora que son nai,
É que... que te chamen, que te veñan a buscar a túa filla tuvo un accidente, está moi grave e iso... Nada te prepara para iso. Nadie te prepara, É verdade? que pensas tamén que nunca che vai pasar, Sí. sabes? Porque como estamos tan... A veces agora que tamén volvemos á actualidade, creo que hai bastante máis egoísmo que antes. Sí, Entonces, é como... Parece que non. É cando ven un problema real, xa como este, que é bastante real, sobre todo para teus pais, sabes, que é o que distí, ao fin e ao cabo, sí, o cañonazo lo haches de ti, pero o golpe emocional lévano eles sí. despois. E arrastran, é un golpe moi duro, porque, Sí. bueno, tamén tuve un accidente de tráfico e empaticei, naquele momento tamén era novo, é como que non eres, porque eu quedei, o sea, eu salín polo meu propio pé e todo, pero chamar a miña nai e dicir, estou aquí, está ben, o coche non está, pero... Sí. Sí. Entonces, no teu caso, que lle chame a Guardia Civil ou quen sea, tráfico, e dixo, ostras, eso ainda, é complicado. moi complicado. A verdade é que ahora que son nai, pues digo, penso e digo, Dios mío, que te chamen Pero bueno, son probas da vida que superamos e, bueno, hai que tirar para adiante e... Oxe, espero que vai todo ben, A verdade que sí, non. Total, está grabado, o sea. No, total, sí. No. Eso faise viral, Sí, faise viral. Faise viral 100%. Faise viral, no, dende logo que sí. Bueno, estamos ahora en un mundo de virabilidade totalmente, Tal cual, bueno. Onde estamos? Pois a mesmo estamos pasando por Mioteira, unha aldea moi famosa na Nadal, non sei se che sona, que hai unhas luces, todos os veciños se organizan para adornar as súas casas. Sí, este ano... É unha alta concentración de aquí de Lucerío. Sí, de Lucerío. Competencia de Vigo. A Vigo, competencia de Vigo está aquí logo. Despois de Vigo é a Mioteira, no concello de Saltibra das Viñas. Estamos pasando e por, bueno, unhos das numerosas aldeas que ten o noso concello que bueno, que están, por sorte, con moita xente, pegadiña aquí ao polígono, co cual aproveito para facer, non? Aí, fai puli, aí. Publicidade que se ve hai un pouco de promo aí. aí. Que hai ao lado, pois, o traballo e hai moitas casas para rehabilitar, aínda que temos un problema de vivenda como en todos lados, pois aínda hai casas para rehabilitar. Hai moito problema ca vivenda. Sí, un problema, sí. Saltibrao, nun momento de expansión alá polo ano, temos plan urbanístico aprobado desde o ano 2005, pois se fixeron moitas urbanizacións, dende o 2005 ou aproximadamente no ano 9 por aí, pero que ahora está todo vendido, todo ocupado e necesitamos atraer a promoción de vivenda para que se faga vivenda. Vaise construindo, pero bueno, claro, esas urbanizacións ou edificios de vivendas están un pouco paralizados. Como ves o futuro inmobiliaria? Está complicado, porque aínda que as administracións teñan que promover vivenda e a Xunta está facendo moito por eso e os concellos estamos axudando, eu creo que ten que entrar a promoción privada porque, bueno, hai que construir vivenda e cal é o problema? Pois o coste dos materiais, os propios promotores teñen moito problema para construir porque, bueno, está todo caro, logo hai a man de obra, está moi complicada porque non hai man de obra, pois digamos que é un sector que quedou con unha escasez de man de obra. A eso vamos, que porque, por exemplo, ahora que eso, electricistas, fontaneiros, carpinteiros. Sí. Onde quedou todo eso? Sí, claro, son profesións en extinción. Pero que a min inculcaronme o ter que facer unha carreira, sí ou sí. Pero desde moi xoven. Hai que facer unha carreira, tes que facer unha carreira. E todos nos colas, hai que facer unha carreira. E claro, ahora hai como un mogollón de xente con moito título, moito máster, moito tal, pero que despois anularon esa parte de man de obra. Sí. E agora, é complicado volver a... Entrar en electricista xa parece que é un traballo da NASA. Sí. Entón, teremos que impulsar esas outras veces. Sí, eu creo que dende a formación profesional os está estimulando. Está moi estimulando moito. E hai que darlle, pois, digamos que ainda que sexan profesións como pois albañilería ou a electricidade ou fontanería ou todo eso, pois ten que ter, digamos, unha formación por detrás. Eu creo que todo o tema da FP e todo o que se está promocionando é moi importante para que, bueno, esa xente nova que non quere estudar unha carreira, estude un FP, teña unha formación mínima arreglada que lle poida permitir, pois tamén ter unhos bons soldos e demais, e despois que
consigamos crear outra vez un ecosistema que é necesario, porque vamos a necesitar fontaneros, electricistas e albañiles, Panadeiros, non é todo, de por favor. todo, por favor. Por favor, é que Está claro, sí. É verdad que, bueno, eu na miña época incluso se vía como un fracaso. Sí, Eu é verdade. vi esa época de como, se non tiñas eso, se non aspirabas a como alto, Sí. un alto cargo, todos aquí vamos a ser altísimos cargos, pero esa, claro, que vías o de turno, que dicían, bueno, é que eu quero ser fontanero, tal, vas a ver, vai. Sí. Bueno, pois eu son un fontaneiro, Pois a vou gana moito máis. Oh, moitísimo Guau. máis. Moitísimo Vamos, o máis. sea, E sí, agora, cuida. Eu, Mm. claro, entonces eu, esa fomentar, por favor, chavales, Venga, chavalada temos un toda, chamamento. por favor, É verdade. necesitamos sí, electricistas, fontaneiros, Sí. fontaneiras, de todo. por necesitámolo. É verdade, hai que darlle ese sustento de formación que é necesario para que eles tamén se sintan valorados, porque eu creo que, bueno, pois eso que decías ti, pois a todos nos decían estuda, que senón vas para tal. E entón era como algo pois negativo non facer unha carreira. Sí, unha É carreira, verdade. unha carreira. E hoxe, bueno, os niveles de formación profesional están altísimos, Altísimos. e eu creo que é necesario para isto, para que se cree un ecosistema que permita pois seguir tendo. Te vou dar agora unha patada aquí, porque eu teño as dúas cousas. Teño un ciclo superior e unha carreira. Moi ben, pois entón fixeche eso. Para mí estuvo moito mellor o ciclo que a Sí. carreira. Sí, sí. Foi do mesmo campo, educación infantil. Teño que decir, mil e unha veces, que foi moito mellor. Sí, no. Preparado, salín como mellor preparado para a hora de tratar cos nenos e facer as promocións didácticas e demais, no ciclo, que na carreira. Claro, porque ten seguramente máis práctica e eso realmente o que pois che dá que despois te enfrentes mellor o traballo que vas a realizar. Eu tamén creo que, bueno, eu creo que se está facendo unha aposta grande e vaya, que pasa? Que leva tempo, claro, porque botamos moitos anos facendo outra estrategia a da universidade solo, entón, claro, pero bueno, creo que se está traballando e se conseguirá que os nosos mozos volvan a traballar. Incluso o que falábamos antes, emprender. Sí, Por favor, emprendede. sí, É verdade, necesario. é necesario. Eu sei que é difícil. É difícil salir sobre todo da túa zona de confort. Que é o que máis medo nos mete. Sí, eso, todos os... Unha mudanza, ou simplemente de mudarte, de cambiarte de vivenda, mira que nos costa. Sí, costanos a todos facer cambios nas nosas vidas, ao final somos animales de costumbres. Totalmente. Entón, Eu traballo co meu horario. a mí non me quites daqui, No, esta zona de confort. Efectivamente. Eu a min non son dese tipo de persoas, póndese ver, No, está claro que non o porque é. me gusta evolucionar. De feito, cando estaba na empresa, bueno, que pasei por 3 empresas ao longo da miña experiencia profesional, sempre intentando mellorar, non mellorar, que tamén, obviamente, sempre un vai intentando mellorar económicamente e demais, pero sí cambiar hacia traballos que te motiven máis, porque, bueno, pues, a mí eu recordo que estaba nunha empresa que, bueno, pues, tiña un horario moito mellor do que teño agora, que era o de sair ás 5 da tarde, eu decía, pero é que eu teño moita tarde por diante, que eu teño que facer algo máis, non Claro, é eso. chegan as horas. No, e agora que non hai término medio, non? Un día moi ben, pero outro día igual, iso, ui. Pero bueno, entendo que ti tamén, a nivel da organización, tens que ter non? Ou eres... Teño unha axenda, sí, organizada, pero bueno, teño pois claro, que hoxe a verdade é que teño un alto nivel de... No, hoxe teño varias cousas, non? Pero De feito, tes unha boda. sí, teño unha boda, sí, ás 12. Ás 12:01, xa nos casas, No, sí que os casos. No. Che que se liou, eran uns casos. No, hai que casar a xente que Podo se ten casar que o seu, casar. se queres. No, bueno, neste Non, caso, non podo. ti podes vir ali de padriño, si queres, pero... Se me invita... Ahora con hai uns cambios, só podemos casar bueno, xa antes non, pero o alcalde ou quen delegue pode delegar o alcalde nun concelleiro. Pero bueno, tampouco é plan de fastidiarlle o fin de semana a outro concelleiro. Entón, bueno, algunhas veces delegamos e demais, pero bueno, é tamén algo pois diferente, non? Sí, depois á tarde temos un festival de teatro, que temos aí unha actuación empezamos con unha escola de teatro este ano no Concello e temos unha pequeniña obra das mozas e mozos que están na escola. O próximo fin de semana temos a xente maior, témolo dividido en xente máis moza e xente máis maior, por fomentar un pouquiño
É que... Mira, estamos por aquí, estamos na zona onde viviron os meus abuelos, aquí nesta casa. Nesta? Sí, aquí ahora vive un primo meu. E estamos, bueno, pois, onde nacín prácticamente, e onde vivín, e onde... Este balado novo. É onde vamos facer ahora un dos proxectos deses que antes che decía, pois aquí neste terreno importante, unha residencia de maiores, un parque casi 30.000 metros que van a estar aquí todas ao lado do río para albergar pois unha futura residencia de maiores e ata un colexio Vai que aquí? sí, nese medio, sí. Son 30 e pico mil metros que comprou o Concello para poder desenrolar aí unha zona verde importante, un paseo e tamén dúas edificacións, unha destinada a unha residencia de maiores e outra posiblemente a un colexio, porque San Cibrao, pese a ter casi 6.000 habitantes, ten dúas escolas unitarias, pero non ten colexio de educación primaria, porque como estamos pegados ao río, non ten, sorprendentemente. E tes escola infantil? Temos temos unha gardería con máis de 100 prazas, porque está no polígono, pasamos antes por ela, e aquí temos unhas escoliñas unitarias destas de 3 a 6 anos. É un CRA? Claro, pero non é escola unitaria. Despois non temos continuidade, aí teñen que ir a un colexio a Seixalbo, que está no Concello de Ourense. Estás intentando... Estamos intentando. Aí, Porque un colexio isto. fixa poboación. Eso é o meu campo, E é moi necesario. Imagínate, un concello de casi 6.000 habitantes que non teña colexio, é raro. Sí, Raro. é raro, pero bueno, sempre afecta. Hai a proximidade. A proximidade hai como un núcleo máis potente, como que a xente xa os envía para como desatender xa, despreocúpame. E xa quedan aí hasta bacharelato. Pois isto é unha parte do Concello, digamos que o Concello de San Cibrao nos divide unha nacional, que vamos pasar ora por ela, entón divide como a zona de Reboredo, Ponte Noalla e o polígono da zona de San Cibrao. Entón temos todo por duplicado. Temos hacia este lado piscinas, campo de fútbol hacia este lado, piscinas, e hacia outro lado, mismo ahora vamos a ir a outro lado do... Ves o povo como rollo os Sims, sabes? En plan, é que eu, por alcalde estaría, vale, vou colocar isto. Sí. Eu xoguei moito os, vale, sabes que son os Sims? Sí. Vale, pois hai o Sim City, sí. que entonces te vas, eres o alcalde. Sí, sí. Entonces te vas. Eu tiña sempre un defecto, que eu intoxicaba as tuberías. Ai, mamá. Sí, é que non sei por qué. E mire que mandaba o polígono a 500 kilómetros. Tiña un problema con eso, cas depuradoras, É impresionante. Mira, pois aquí temos un grave problema ca depuradora, Sí, acertaches. Non fon eu o alcalde, vale? Acertaches, no, temos, que claro, temos unha depuradora de fai 20 e pico anos e que un polígono para renovación ou que? Hai un proxecto que ten pendiente a Confederación Hidrográfica para renovalo, porque é un concello que medrou muchísimo a nivel empresarial e ademais temos que recoller tamén as aguas do seguinte concello que estamos moi pegados, o Concello de Pereiro, tamén ten un gran polígono e tamén recollemos agua do Concello de Pereiro, entón están aí con un proxecto a Confederación que esperemos que avance para mellorar a depuradora, porque, bueno, pois hai que verter agua limpa aos ríos, claro, crecendo tanto, pois é necesario. Entón estamos a piques de chegar á división do Concello, que é a nacional, e o que che digo para este lado. Que? E para outro lado, en Concello con esa particularidade, entón temos un centro de saúde deste lado e un centro de saúde do outro lado. O sea, que a cousa Claro, chega... estou flipando. Sí, porque sinceramente, eu aquí estou perdidísimo. Total, eres a... Entonces, eu é a primeira vez que veño, de feito. O sea que... Pois San Cibrao está pegadiño á cidade de Ourense, que se ve dende as urbanizacións e miramos ahora o ir hacia ali, vese este Ourense. Que de feito, que falábamos antes, eu pensaba que o polígono de San Cibrao non era de San Cibrao. Era de Ourense. Era de Ourense. No, pois é de San Cibrao das Miñas, un concello que está pegado a Ourense. Hai batalla aí. E hai... No, bueno, levámonos ben. Home, ou se hai algo de batalla, obviamente, porque non... política non... O rollo conquistar aí o polígono, sabes? No. Xa lle gustaría Ourense conquistar San Cibrao, pero vai ser que non. Vai ser que non. Nós temos a nosa identidade, o noso concello é un concello importante, creo que a nivel Galicia, porque, bueno, ten pois ese motor industrial da comunidade que é moi importante, pero tamén ten logo moitos veciños e veciñas que o fan importante. Parante moito pola rúa? Bueno, sí, home, claro.
señora, alcaldesa, Sí, sí. a ver, isto que? Así. Ah, sí, claro, sempre é que é lóxico cando vai o alcalde un concelleiro pola rúa que lle teñan que pedir cousas. Sempre queda algo por facer, eu sempre digo. É O sea, que non, é imposible, non. é imposible, É no. imposible, sempre hai algo. Iso cando faz unha casa. Cando faz unha casa, acaba Verdad. de construir e diste. Volvería a empezar. Joder, se puxera o baño así e tal, pois isto é o mismo. Sí, sí. Pero a gran O escala. grande, sí. E a o gente grande. che diga, a ver, isto que? Sí. Pa cando é isto? Sí, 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 queda moito. Esta suxeira, aquí, Hai proxectos pequenos, pero proxectos grandes, San Cibrao quedanlle, como che decía, pois mira, dende unha residencia ata un colexio, ata unha casa de cultura que logo che ensinarei onde temos tamén pensado proxectala para outro lado do concello, porque si, eu tamén me pasa como distí, eu son moi de planificar, claro, imagínate, pois. é como que ves San Cibrao desde arriba, desde un plano aéreo, e entón vas dicindo, Aquí isto, aquí isto aquel. aquí, isto aquí, isto... Eu creo que o concello, en vez de, porque San Cibrao é así, descentralizado, ten centralizado o polígono, pero o resto de servizos non somos como unha vila, por exemplo, como pode ser unha vila como pode ser Ribadavia ou Allariz, que teñen un casco urbano moito máis grande. Nós temos 2 cascos urbanos máis grandes, pero despois temos moitas aldeas moi pobladas, entón eu creo que hai que levar todos os servizos a todos lados. Entón temos parques en todos os núcleos, parques infantís, locales sociais, temos, creo que ahora mismo estamos construindo o número 13, locales sociales grandes, todos ben equipados, onde as nosas asociacións de veciños e veciñas fan os seus actividades culturales, de gimnasia, temos de talleres de memoria, de manualidades, máis próximos, porque ao final o que te interesa que a xente non teña que estar collendo coche todo o tempo, que poida, sobre todo a xente maior, Sí, sobre ir todo... teña cerca. Pero eu que é un problema de Galicia. Claro, E Galicia, sin coche, non chegas. non chegas claro, a eso. Eu sí que había, eu aí sí que... Por favor, Sí, mellorades comunicación. sí, é verdade. O tema Necesitamos dos aí autobuses estamos traballando nelo e San Cibrao é algo que pide moito porque estamos pegados á cidade, entón aquí estamos xa chegando a outro concello, ahora mesmo estamos en Pero ao fin e ao cabo, Aguadela. vos, tamén vostedes que nutrir, deixar un pouco a veces, non, a rivalidade, non, entre concellos, no, e nutrirvos cada no, porque é necesario. É necesario, O sea, de feito nós temos proxectos en común. Sendo indiferente o partido político no que este. No, agora, non? Eu podo che decir ahora mismo un proxecto que temos 3 concellos, un é Pereiro de Aguiar, do mesmo signo político, e ademais compañeiro meu, o alcalde do concello de Pereiro é Luis Menore, o presidente da Deputación de Ourense, entón estamos xuntos, eu tamén son a vicepresidenta da Deputación, co cual estamos aí xuntos, pero tamén incluímos a Barbadas, presentamos un proxecto os 3 concellos e Barbadas é do Partido Socialista. Pero somos os 3 concellos limítrofes con Ourense, os 3 que medramos, temos unha zona urbana importante, e nos unimos para pedir unha subvención de fondos europeos que, se non la dan, que agardamos que non la den, vai a beneficiar os 3 concellos e a moita población, Eso, a máis de 20.000 personas. eu iso vexo. Entón, nós traballamos conxuntamente, eso sí que hai que separar as cores políticas aí e facer... É que eu falo desde unha perspectiva desde o Sí. chan. Sabes, de dicir, joa, sí que hai veces que como... Sí, É como, levas a veces incluso ao personal. sí, E digo eu, non é unha batalla en que, no, é que si... Que podemos facer polo noso ben? E polo ben da xente, sabes? sí. Entonces vamos, isto. E ao final, creades unha simbiosis. No, de Entonces, logo, no, sí, eu estou a favor, se che digo, temos moitos proxectos, e esa visión dama o poder estar na Deputación de Ourense, que, bueno, pues tuve a sorte de que o presidente contase comigo, e entón, non vexo tan individualizado antes como veía cando era concelleira e estaba solo no concello, bueno, estuve no Parlamento tamén, entón tiña unha visión de Galicia e tal, pero a Deputación dache esa visión de conxunto de provincia, que hai que facer proxectos, sobre todo nunha provincia como Ourense, que somos concellos pequenos, porque se nos vamos pois, a mellor a Pontevedra, non? Que ten menos concellos, son concellos moito máis grandes, teñen outras capacidades económicas, pero date conta que en Ourense temos moitos concellos de menos de 1.000 habitantes, de 500 habitantes. Se non nos unimos, Era mesmo solución unir concellos. Bueno, eu aí son máis escéptica, Sí? Eu son máis escéptica porque eu vexo unha solución de mancomunidade de traballar xuntos. Eu vexo unha solución de... Eu son máis... É a miña postura, personal. Sí. Eu creo que os concellos teñen a súa identidade moi... A súa identidade, non? E entón non vamos a conseguir... En algúns se conseguiu. Temos aí os exemplos de Cerdedo Cotobade, Sí. Cesuras... Pozas Jesús, sí, dicir. Pero
eu creo que hoxe en día o mellor traballar de forma máis mancomunada e estámonos unindo, os concellos estámonos unindo para traballar xuntos. Vexo máis eso que ahora poñernos a fusionar Concellos. concellos. Bueno, eu algo, unha opinión personal, que teño, eu creo que haberá que poñer encima da mesa. Mira, creíme sempre no rural. Sempre. Sempre tiven que coller o coche para todo. Claro. Para todo, para todo. Sí. Absolutamente para todo. Tiña cerca, pero para todo. E agora que vivo, pois nunha población amplia no que sí que é verdade que me acomodei. Eso de ter que baixar Sí, e ter todo o cerca. supermercado, Claro, o centro médico, claro, todo a mau. a 10 minutos andando, eso, claro. Claro. Por eso, para fixar población no rural hai que darlle servizos. As comunicacións que falábamos. As comunicacións e darlle servizos teñen que ter, non se pode, hai que seguir mantendo os nosos, obviamente, centros de saúde, os nosos colexios, seguir invertindo para que a xente, e o COVID nos deu un cambio de paradigma de que a xente quere volver ao rural e que lle gusta, pero si non lle damos servizos, entón eu creo que se está traballando, o que pasa é que, bueno, os recursos non son infinitos, e os que traballamos con diñeiro público vemos que non nos chega nada, que necesitamos máis financiación, e nunha comunidade como Galicia e unha provincia como Ourense, que son os concellos pequenos, pois necesitamos que nos financien, non? Que nos den máis recursos, tanto pois de fondos do Estado como recursos europeos que nos poidan dar algo máis de aire, non? Porque ao final os concellos, pois, como decía, son pequenos e non teñen moita financiación. San Cibrao non lle pasa eso, porque xa somos un concello con algo de músculo e demais, pero bueno, hai que pensar. Eu agora xa non penso solo con a cabeza de San Cibrao, xa che digo, estar na Deputación tamén che dá esa visión de intentar axudar aos demais. Tes un hobby ou... Sí, bueno, hoxe un dos hobbies principales é estar coa miña familia. Que o teu hobby antes era política e agora non me vale. Claro, non vale. Non vale. Non vale, disfrutas da familia. Disfrutar da familia. Pero, sendo para ti, que a min gustame, bueno, pois, gustame a moda, ir de compras, un quiño, estar, bueno, pois, cos meus amigos e... Eres de ir tomarlle algo? Sí, ainda onte hai que fagolle... Bueno, pois estamos de festivales. Empezan os festivales e estuven aí nun do concello veciño, no Ourenfest, e polo tanto, bueno, tamén me gusta. Nos fixemos un festival en San Cibrao fai pouquiño, no mes de abril, que é a segunda edición, o San Cibrao Fest, as Viñas Fest. As Viñas Fest. As Viñas Fest, As Viñas Fest. Que tipo de música? Bueno, de verbeneo, porque... Eres moi verbenera? Son verbeneras. Gústame moito a música, en xeral, non? Pero sí, verbeneo e tal, e DJs e demais, sí. Temos moita xente nova, entón, pois, buscamos aí unha fórmula, porque, bueno, San Cibrao non tiña festas de concello. Ten moitos aldeas que teñen as súas festas, pero non tiñamos unhas festas de concello. Non teñamos ninguna festa, ni siquiera gastronómica, que eso sí que ten delito. Ten delito, nada. Marta, por favor. Sí. Por favor, Marta. Sí, unha festa gastronómica en Galicia. Non, é posible. Eso é pecado. Que festa gastronómica sería aquí? Claro, aquí estamos pensando en facela, pero como é San Cibrao das Viñas, todo o mundo che di polas viñas, pero viñas hai poucas agora. A festa da uva. Hai poucas viñas, é tradicionalmente un concello de viñas, pero non, bueno, xente fai o viño para sí, pero non somos un concello vitivinícola con viñas para... Pero bueno, estamos lle dando unha volta, igual que nos puxemos a pensar ao chegar e dixemos, vamos a facer un pequeniño festival humilde, pois ali este Festival das Viñas Fest, pois vamos a intentar facer algunha festa gastronómica tamén, porque ao final eso fai unidade, como nos gusta enxuntarnos a comida. Galegos e galegas comer, Sí, verdad, é que temos moi boa gastronomía. Moi boa gastronomía. Moi boa gastronomía, moi boas cociñeiras, entón eu creo que é importante pois seguir esa... Eu vou soltar aquí agora unha cousa, fora dela, esta é a miña opinión, a miña opinión. Galicia é o top 3 comunidades máis top de todo o país, de España. Sí. Galicia calidade. A mí nada igual o que dije.
Eu falei, eu non sei que, mira, metemos de todo. E a xente está se dando de conta. Sí, sí, por eso ven a vernos, verdad? Sí, A xente está se dando de conta, sí, que antes así cara como os hai, non, os pobres. sí, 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 sí. Pobres galleguiños que están aí. Ai, no, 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 bueno, por favor. Para disfrutamos do noso, No nosos temos un excelente gastronomía, paisaxe, cultura galega. Temos a entidade propia, o noso idioma. Totalmente, o galego. Eso, o galego hai no que... Sí, hai no que cuidar e potenciar e que se fale máis, non? Porque ao final, bueno, pois todos o temos máis que estudado, porque ahora todos os nosos nenos e nós mismos estudiamos galego, non como antiguamente, pero sí que hai que, bueno, pois facer que se fale, non? Que sexa... E bueno, todo isto que estamos facendo hoxe nas redes, os que falades galego e que falades... eso é Estamos aí. É algo que é moi importante, porque chegades a moitísima xente e sobre todo moitísimos nenos e rapaces. Eres caseira. Bueno, sí, a ver, son caseira, non estou nada na casa, digo. Pero Chego a casas de da noite, pero gústame, sí, gustache gústame ter o tamén. teu momento de... Sí, tamén me gusta eses días de inverno que este ano hubo moitos. Este ano hubo moitos de manta e peli, sabes, no sofá. Con neno e con... Bueno, eso tamén. Sí. Ora as pelis, claro, son... Bueno, ahora vamos a ver a Netflix. Cantos O neno ten 8. 8, bueno, ya estás Bueno, en época sí. de... Bueno, meu é moi de peliculero, gusta. Sí. Sí. Gustalle, sí. E disfrutas da película como... Sí. Gústanos os tres, pois estar aí un pouco, un momento, non? De, mira, ves como vas por aí, sí, señor. Sí. É un atrevido, se xente de diante. Esa xente de adiante. É un atrevido. Son as atrevidos, verdad? A xente que vai de diante, verdad? Mira, métese hacia... Bueno, é outra zona do Concello, como che decía, moi bonita, máis rural, cunha paisaxe... Queren de facer a Casa de Cultura. Sí, aquí un poquinho máis abaixo, Souto Penedo. Ao lado dun complexo que, como che decía, temos 2 piscinas, pois vamos pasar por elas, ao lado están as piscinas e un campo de fútbol, porque tamén temos 3 equipos de fútbol, e que en Sencibrao o deporte tamén é algo que invertimos moito en deporte, dende que eu empecé, fun concelleira de deporte, mira, dicíache que, sí, Madre. Concelleira de deporte. Sí. Eso é irónico, Sí, pero bueno, encanta, como me dicían, tú sempre estás en todas as actividades, ahora facelas, promovelas encántame, algo que promover, actividades, bueno, sí. Sí, para que fago o resto. Sí, no, é que mira, empezamos tendo solo fútbol e temos baloncesto, fútbol, gimnasia rítmica. Oh. Sí, tenemos, este ano empezamos ca gimnasia rítmica, patinaxe. Despois, bueno, como tamén hai xente que non lle, bueno, pois o deporte, como me pasa a mí, pois empezamos con robótica, xadrez para os nenos, cociña creativa, temos unha ampla gama de actividades de conciliación e para os nenos que ao final, bueno, é algo, por eso se decía antes, todo empeza dende os máis pequenos. E facer esas actividades tamén fan que sexan, que traballen xuntos, non, que se divirtan xuntos, eles... Bueno, pois é o seu traballiño pequeno, non? Eso de facer deporte conxuntamente, pois imagínate, fan equipo. Aparte de eso, o factor social, Sí, que ahora mismo tamén é eso. Claro. Está como moi aislado. Sí, non cas pantallas ou máis na casa, pois individualizado, non? Forzas un pouco a que rompan esa barreira. Sí, nós temos moitos campamentos, empezamos ahora a tempada de campamentos e somos capaces de xuntar durante 3 semanas a 200 nenos en campamentos do Concello, facendo pois de todo tipo, actividades de todo tipo, tanto deportivas como culturais, como e bueno, eu creo que eso fai cultura de Concello, de piña, non? De unión, e eses nenos se van a ir facendo maiores, e van a ir facendo máis cousas xuntos, entón eu creo que todo empeza dende os máis abaixo, dende os máis pequenos. Por sorte somos un Concello en que medra e que a xente se ven da cidade a comprar as súas finquiñas por aquí para facer as súas casas. E ahora cando cheguemos un pouco máis abaixo verás, sí, hai moita vivienda unifamiliar. Sí, eso é. Ao final, bueno, pois tes o teu terreniño e o teu para poder plantar a túa huerta, que conforme vas cumplindo anos che vai interesando ese mundo. Martín, aí... Bueno, que a comida da casa, non me digas, onde se poñan unhos tomates ou unhas leitugas ou De verdade que a miña parte, eu son así máis, menos porque non teño tempo, pero si con meu irmão e os meus pais, o meu irmão é totalmente agricultor. De feito, ten unha tenda de agricultura, bueno, de
toda a venta de produtos relacionados coa agricultura, polo tanto, na miña casa, pois eso é o día a día. O que pasa que, bueno, eu salín un pouco máis urbanita, porque non me queda outra, non me dá tempo a... Aquilo pique, un pouco pique, eso, no, eso din, pero bueno, no, pero eu creo que, bueno, son totalmente normalilla, non? Pasa que, bueno, sí que me gusta a moda e me gusta... Podemos che facer unha ruta un día, Sí. que te embarres. Ai, sí, hombre, Ou- no, que sí, que tamén a Por fago. favor. Vamos, hombre, claro que sí. Out of context. Sí, sí, totalmente. Sí, a ver, o noso rural, É unha pasada. Galicia é rural. Sí, nós temos esas dúas partes, a zona máis urbana, máis industrial, e logo unha zona preciosa, por aquí vamos chegar agora a zona da Butureira, que é espectacular. Facemos esa andaina de casi 20 kilómetros todos os meses de setembro, e é unha pasada. A xente que ven toda repite, porque hai unhas paisaxes, temos uns muiños recuperados, Ajá. bueno, ben cuidadiños, que non nos podemos achegar co coche porque son rutas de ir camiñando, pero outro día facemos outra modalidade. Facemos unha... Sí, é verdad. Porque os vai grabando os que van aí diante. Sí, verdad, sí. Facémonos traballar, Sí, verdad que sí, no vamos a Eu deixar. sempre dixo de todo o mundo. Mira, non caeron as cámaras. Sí, non? Suelen caer. Ai. Isto é un desastre, suele ser un desastre. No, hombre, no. Non houve feridos nunca, Bueno, dos que levo. As cámaras sí, pero siguen aí, son boas. son boas, sí, non? O sea que... Invertiches tú. Sí, bueno, eu Bueno, sí. estou aquí posto... No, quero dicir, polo estou ayuntamiento. polo posto polo ayuntamiento. Ibas decilo, traicionouche o subconsciente, Javi. No. Mola moito esa expresión, A verdad, sí. Sabes por qué? Porque é verdade, que ten a fama esa de está no ayuntamiento, está rascando. No, non é verdade. É un mito, é un mito, eu mesma o comprobei. Algún hai, ama. Bueno, algún hai. Sempre Pero hai. en todos os pero- traballos. Pero como Eu digo, en todo. todos os traballos. É que digo, Mira, a Casa de Cultura vai a ser aí abaixo. Cale? Que pasa que bueno, o terreno Hasta está aí. aí. Si queres dar a volta, damos a volta e Sí. danos 2 minutos. Sí, danos tú. Sí, bueno, da igual. Sí. Ahora, se non vamos para... Sí. Bueno, por aquí está unha zona do Concello que tamén, por iso que che digo, hai que descentralizar e traer traer un pouco todo a... Que extensión ten ese concello? Non é moi grande, son casi 35 km cuadrados, é pequeno. San Cibrao está ten moita población, unha densidade de población alta. Alta, Sí, vale. sí. Non está tan espallado, non? No, está cerca. Bueno, a ver, quédanos... Sí, pero... hai povos máis alosados, non? Pero non, está todo bastante concentrado, sí. O que pasa é que che decía, nos divide esa nacional, que fai que teñamos dúas partes do Concello, pois, cos servizos, e é algo que así é característico de San Cibrao e por suposto, o manter, non? Vou a manter os servizos, por suposto, nos dous lados do Concello, Eso que nadie... Eso é moi importante, o dubide. Aí, Non, sempre hai aí non esa... protestar, No, Estás- hai que mantelo en todos Está os coberto. lados. Sí, Vale. sí. E como te ves cara ao futuro? Incluso deixando a alcaldía, queres aspirar? Porque tes esa mentalidade tan de tiburón que... No, a verdade é que me encanta o traballo na empresa privada, Teño cho que decir, cando tomei a decisión para deixala con unha excedencia, porque era algo que non quería deixar perder, porque non? Pero ves de que unha feito, retirada aí. O sea, en plan... no, eu o día que o deixe será para O- volver á empresa privada, Sí. seguramente. Eu creo que sí. A Ou ver, estás ahora moi enamorada incluso de política, bueno, ahora mismo sí. A ver, obviamente... que supleu esa paixón por a enxeñería. No, de feito eu sigo formándome. Sí. Estive no Parlamento 7 anos, estive facendo un máster de enerxía porque me encanta o tema e como, bueno, a enerxía era un tema que levaba ali e eu sigome formando, ahora sí que o deixei estes 2 anos porque non son capaz, non hai Bueno, o tempo é limitado e o ter un neno tamén teste que Sí. ocupar de deberes e cousas dese tipo que hai, Esas sabes? cousas de crialo. De criar, sabes, sí, esas facer cousas de que se nai. fan. En algún momento hai que facelo. O que ten os meniños, é increíble. Entón, bueno, non se dá chegado a todos, pero sí que non me gusta deixar a parte da industria e dos meus conhecementos de enseñería, non me gusta, porque, bueno, eu creo que porque me gustan. Entón, si teño que ler algo ou formarme en algo, tú agora pregúntasme, posme nun compromiso, que libro estás lendo? Pois non estou lendo un libro para evadirme, seguramente, pois este lendo... Que é formación. Pois sí,
Por exemplo, estes días que ocurriu, bueno, pois aí atrás, o tema do apagón e demais, eu como teño bastante formación en materia enerxética, pois revivín todo eso. Sí, verdad, vaya liada, vaya liada que se montou aquí, que imagínate, co polígono deste nivel, Ostras, e todas as empresas chamando a quen? Liadín. A quen chamaban? Liadín. Eu, ao alcalde, que eu non podo facer nada. Non podo facer nada, non? Vaya liada. Sí, a verdade é que... Eu estaba preocupado, No, sí. Polos alimentos. Sí, A nevera. a nevera. Vou ter que tirar todo. No, eu cando vin o primeiro, jaja, sabes? Eu vino así, eu estaba no cole, e aparte eu, bueno, para cantar os biberóns, Claro. tal, entonces estaba así tal, como soltou, e di, soltou corriente. Sí, a ver si ven dentro Eu- un ratiño, pero cando pasaba o tempo non miña, non? Eu donde estou, tínhamos un fallo a veces que sí que saltaba. Entón, o vino eso, foi ao cuadro e dixen, bueno, Ui, pois non está todo para arriba. En isto vexo un WhatsApp dun colega e dime, foise vos a luz. E o tipo de Santiago, dixen, ai, mamá. que acaba de pasar aquí? E dive outro, creo que se foi a luz en todo o país. E dixe, Sí. non creo. Xa fun a Twitter, xa todo. Bueno, e dixe, morremos todos. Que a peña, caos. Totalmente. É que necesaria é corriente, Verdad, que necesaria. No, é que claro, imagínate. Quedaste... Fuerísimo. E cando se vai acercando a noite e demais, e ves que eso... Bueno, hubo moitas pérdidas. A broma, sabes, Sí, a cousa, sí. ao final, bueno, Tomamos pois... la tallada, eu pero, pensei nos hospitales que ten Sí, teñen todos os segadores, os todo. seradores, sí. Sí, Bueno, pero tal, é por aí, non? é que temos que ter a boda, sabes? A boda é aí, A boda no Concello. Concello. Sí, tócame casar hoxe. Pizarra, Ah, que sí, biche. eh? Sí, Moita bueno, nevada, hai que hai que apostar tamén por outros Que tal o materiales. pasaches, Marta? Moi ben, fenomenal. Mira, antes de nada, antes de que marche, tes unha anécdota picante nun coche. Unha anécdota picante. Sí. Con meu marido en algún momento, sí Tal que se parece un coche en algún momento... para crear o amor. Ai, bueno, todos pasamos por a Eu nosa penso que é xuventude. moi incómodo. Todos pasamos por a nosa xuventude. Eu con meu marido non tiñamos onde estar e todos pasamos por Os eso. coches, Hombre. Era incómodo, e é verdade. Bueno, naquel momento éramos novos. Hai xente aquí que me dixo que o problema estaba o freno de man, que había que... Ai, sí. Pero ahora xa non hai ese Ahora problema. xa non hai Os ese coches novos xa non hai. Ahora xa non hai ese problema. Bueno, como ves... Queres que te deixe aquí? Sí, tesme que deixar aquí. Eu lévote comigo, se queres. Madre mía. E me Mira invitas a tú. comer, mira, está falando aquí, a xente está mirando aquí. É que a xente está dicindo, non ven a alcaldesa e... No, Bueno. eu plato-te aquí. Marta, moitas gracias. Moitísimas gracias. A ti por concederme isto e No, gracias. facerme a ruta turística aquí a San Cibrao. A verdade é que é un orgullo que viñeras a San Cibrao. Onde invitasme a cear. Sí, Sí. por favor. Sí. Levamos a un sitio bo. Sí, hai sitios, hai moitos restaurantes en San Cibrao. Podemos quedar aquí Confío en ti. e vas a comer ben seguro, así que moitísimas gracias, un placer. Pois un placer, Martín. Agardamoste nas túas viaxes que si volvas a visitar San Cibrao, Eu espero. sabirás cando teñamos Veña con algunha calma. cousa que inaugurar. Veña con calma. Eu creo que te podemos chamar Veña para con que ese home de aí que está mirando para nós sobre todo, si logro consigo o colegio, que ademais tú eres do sector, o sector. pois que veñas aquí a Pois moitas gracias. a A mí poder anuncialo. faríame moita ido, Quedamos en eso. Quedamos en eso. Verdad. Bueno, pois aí te deixo logo. Bueno, Vas baixar do coche, veña, cando queiras. Moitas gracias, Gabi. Cásame ben esta Sí, xente. sí, por Que suposto a dice sí. que teñen que procrear, Eso senón quedou sin dices traballo. por moitos anos. Eso. Veña. E que procrea, Ah, hombre. A procrear que quedou sin soio. Por supuesto. Veña, Gabi. Un placer, Marta. Veña, Hola, chao. sinto que tiña... Se nos va. Se nos va, Ai, alcaldesa.